18 detidos, 103 kilos de cocaína, 30 de haxís e 10 de marihuana. É o balance que deixa a Operación Logan, o dispositivo levado a cabo o pasado 16 de xuño pola Policía Nacional no Salnés, Vigo e Madrid. Tamén se realizaron 21 rexistros. Nun deles, en Cambados, foi no que faleceu un dos investigados tras recibir un disparo dun dos axentes. Que tal? Moi boa noite. Con este operativo, a Policía Nacional dá por desarticulado un grupo criminal que conectaría a familia Charlín co coñecido como Clan dos Balcáns. De seguido ampliamos esta información, antes repasamos outras novas do día en titulares. Estragos no mobiliario urbano durante a fin de semana en Rianxo. A policía local abriu unha investigación para tratar de dar cos posibles autores destes actos vandálicos. O Executivo pobrense levará este venres a pleno o orzamento municipal para este ano 2026 para a súa aprobación. O documento ascende a 10,5 millóns de euros, lixeiramente inferior ao do ano pasado. O alcalde de Pontevedra non asistirá ao acto da Deputación para facer balance dos 3 anos de goberno de Luís López. Con este xesto, Miguel Anxo Fernández Lores quere protestar pola discriminación económica que asegura sofre a cidade. Do 15 ao 17 de xullo volve itinerante a Pontevedra. 11 compañías de todo o Estado e de Portugal encherán as rúas da cidade de espectáculos itinerantes. Milleiros de comensais esgotaron as máis de 5.000 racións previstas pola organización para a Festa dos Gallos de Meis. A cita despediu a súa 34 edición cun éxito absoluto. Estamos nas novas do día, comezamos. Imos co detalle do balance da Operación Logan. 18 detidos, 103 kilos de cocaína, 30 de haxís e 10 de marihuana. É o balance que deixa a Operación Logan, o dispositivo levado a cabo o pasado 16 de xuño polo Grupo 2 da UDICO de Pontevedra. Foi neste operativo no que faleceu un dos investigados tras recibir un disparo dun policía durante o rexistro do seu domicilio en Cambados. Os feitos están a ser investigados pola Garda Civil. Ademais deste rexistro na vila cambadesa, no marco da Operación realizáronse outras incursións en vivendas e arrestos na comarca do Salnés, en Vigo e na Comunidade de Madrid. Con este operativo, a Policía Nacional dá por desarticulado un grupo criminal que conectaría a familia Charlín co coñecido como Clan dos Balcáns, que se encargaría de distribuir importantes cantidades de cocaína, haxís e marihuana. A investigación comezou a principios do ano 2025. A primeira detención realizouse en maio dese ano, con novos detidos en novembro do 2025 e en abril e maio deste 2026. Xa no 16 de xuño levouse a cabo a fase de explotación do operativo, cun total de 21 rexistros simultáneos e 12 novas detencións. Deles, 5 foron enviados a prisión provisional comunicadas en fianza polo xulgado de Vilagarcía, que decretou a posta en liberdade para os outros 7, 4 deles con comparecencias mensuais no xulgado e outros 3 sen medidas cautelares. Así as cousas, a Operación Logan continúa aberta, polo que non se descartan novas detencións. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
A Policía Local de Rianxo investiga a autoría de diversos actos vandálicos no mobiliario urbano durante a fin de semana. Un dos bens públicos que resultaron afectados foi un dos bancos de pedra emprazado na rúa Subcampo, detrás do cuartel vello. Aparecía esnaquizado, partido en dous, polo que xa foi inmediatamente retirado para o seu arranxo. Outros dos bens públicos danados situábanse no paseo marítimo á altura de Rinlo. Ali varias pedras do muro foron arrincadas e lanzadas ao mar, e un dos bancos de madeira existentes tamén sufriu desperfectos. Dende o Concello non tardaron en condenar estes feitos constitutivos dun delito contra o patrimonio público. O alcalde Julián Bustelo criticou estas actitudes que considera fora de lugar. Segundo el, para un concello como o de Rianxo supón un enorme esforzo manter nun estado axeitado este tipo de elementos do mobiliario urbano, debendo investir agora tempo e recursos na súa reposición. Os traballadores de Valoriza, a concesionaria da recollida do lixo da Mancomunidade do Salnés, comezaron hoxe o seu calendario de movilizacións. Este mediodía concentráronse diante do Concello de Meis para reclamar un convenio digno. Demandan, ademais, que as melloras que se pacten sexan incluídas no prego de condicións do futuro concurso da adxudicación do servizo. Dende a CIGA explican que o convenio colectivo leva caducado dende o pasado 30 de abril, pero xa en xaneiro comezaron os contactos entre as partes, tendo en conta que nesa data remataba tamén a actual concesión. Así as cousas, aseguran que dende Valoriza non se está a amosar disposición de chegar a un acordo con subas salariais do 1 e o 1,5% que dende o sindicato consideran ridículas, e que o persoal perdeu un 15% de poder adquisitivo nos últimos 12 anos. A de hoxe en Meis foi a primeira das concentracións. O calendario continuará o 15 en Cambados e o 17 en Vilanova. De non chegar a un acordo, o 24 de xullo irán á folga ata o 9 de agosto. Entonces, nós o que queremos é decir, a Mancomunidade ten que poñer todas as cartas encima da mesa para que isto se solvente, porque, sigo insistindo, a día de hoxe, o que están pedindo os traballadores non lle afecta a este contrato que está en vigor, sino que nós o que queremos é que as novas condicións que lle afecten ao novo contrato para que as empresas, cando opten o concurso, pois sepan as condicións e os costes salariales, vale? Non se trata de que a empresa teña límites nestes momentos, non estamos falando de límites das empresas, estamos falando de que a nova contrata, pois que asuma as condicións. Que se está renovando para un novo pliego de servicios, nós o que queremos intentar é que reconozcan os nosos anos de traballo e máis unha vez que a Mancomunidade abra as portas para poder facer os pliegos todos que nos contemplen a nos no medio. Nos vimos arrastrando pois un déficit de un sueldo, vimos con un sueldo precario desde hai moitos anos, entón o que queremos é reivindicar que nos dean o que nos pertenece, e despois a parte que miren un pouquiño tamén polo tema das vacacións que temos, algúns días libres festivos traballados, que se nos reconozcan. O Executivo da Pobra levará este venres a pleno para a súa aprobación inicial a súa proposta orzamentaria para este ano 2026. O presuposto ascende a 10,5 millóns de euros, unha cifra lixeiramente inferior á do ano anterior nun 2,7%. O Goberno coa tripartito da Pobra presentou esta mañá o orzamento municipal para este ano 2026, o que podería ser o último antes da cita electoral do vindeiro ano 2027. O documento orzamentario ascende a 10,5 millóns de euros, o que supón unha lixeira diminución nun 2,7% con respecto ao ano anterior. En liñas xerais, o Executivo pobrense destaca que se trata dun presuposto eficiente e responsable, o que lle permitirá poder seguir realizando as políticas destes últimos anos. Primeiro punto a destacar, non hai suba de impostos. Segundo punto a destacar, mantéñense todos os servicios que se veñen prestando, que son novedosos e importantes e que só presta este Concello na Bisbarra, e despois tamén que seguimos reducindo a débeda municipal, que é o que tamén nos permite despois, se en algún momento ou fora preciso, poder endebedarnos. Temos un Concello que mantén unha política de control de endebedamento e non prevé, desde logo, concertar novas operacións de créditos en todo este ano. Pareceme importante decir que o nivel de endebedamento sitúase actualmente no 22,81% dos ingresos correntes.
moi por debaixo do límite legal que, recordemos, é do 75%. En canto aos investimentos, estes orzamentos superan o 1 millón de euros, con actuacións importantes como é o caso da reforma do Parque do Castelo ou a obra de mellora da sede do Club de Remo. Dese total, a Deputación aportará 600.000 euros, de recursos propios 200.000, mentres que a cantidade que dá a Xunta apenas alcanza os 44.000. E a Xunta de Galicia pois aporta 44.423 euros, que supón o 4,44%. Bueno, o que está a pasar ca Xunta de Galicia a hora de repartir as inversións nos diferentes concellos, a verdade é que nos parece moi grave. A verdade é que os veciños e as veciñas da Pobra non nos piden grandes titulares, non nos piden unhas promesas imposibles de cumplir, pídenos rúas en bo estado, espazos públicos coidados, actividades culturais de calidade, unhas festas que unan ao pobo e uns servicios municipais que funcionen. Un dos capítulos que se verá tamén incrementado será o do gasto social. Temos servizos que están á altura xa non de concellos veciños similares a noso en poboación, senón de concellos moitísimos máis grandes. E aquí me vou a parar no que é, por exemplo, o gasto social. Para este goberno é prioritario e son prioritarias as coberturas sociais. Pois o gasto social non só se mantén, senón que aumenta. E aumenta en servicios tan importantes como pode ser o comedor sobre rodas. O documento será levado a pleno este venres para a súa aprobación inicial. O Concello de Pontevedra dá plantón á Deputación. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores anunciou hoxe que non asistirá aos actos previstos pola institución provincial para celebrar e facer balance do terceiro ano de goberno de Luís López. Un xesto co que o rexedor Busca explicou protestar pola discriminación económica que sofre, dixo, a cidade. Mañán, lamentando moito, non asistiremos oficialmente a eses fastos e eventos que a Diputación quere celebrar este terceiro ano de mandato, porque nós non temos nada que celebrar. Non vamos por unha excusa, non é ningunha excusa, senón que creemos que é para facer notar esa falta de equidade e incluso de, eu creo que é un problema xa de dignidade, non? De dignidade como alcalde de Pontevedra, que non podemos seguir tolerando que a Diputación esqueza que está na nosa cidade, que ten a máxima colaboración do Concello e que nos está discriminando desde o punto de vista económico. Segundo detallou Fernández Lores, existen actualmente 10 concellos na provincia de Pontevedra que reciben máis fondos en termos absolutos que o Concello pontevedrés. A pesares desta decisión, o rexedor aclarou que non busca un enfrontamento persoal e asegurou que o Concello seguirá a manter a colaboración coa Deputación en todas aquelas cuestións que sexan importantes para os intereses da cidadanía de Pontevedra. O obxectivo desta postura, que xa fora trasladada reiteradamente en privado o presidente da institución provincial sen éxito, e asegurou Fernández Lores transmitir á sociedade pontevedresa a realidade desta falta de trato equitativo coa esperanza de que a Deputación cambie a súa actitude. O alcalde capitalino lembrou que Pontevedra é a capital de provincia, que a sede da institución provincial está na cidade e que o Concello sempre mantivo unha relación de máxima colaboración e lealdade institucional, gobernase quen gobernase. Vilagarcía dá por rematadas as obras da Rúa Vilaboa en Vilaxoán. Hoxe o alcalde achegouse ao punto para comprobar o resultado dos traballos de modernización que supuxeron actuar en 1.300 metros cadrados. Alberto Varela destacou que con esta intervención o goberno local atende unha petición dos veciños. Ademais de cambio de canalizacións, alumeado, por suposto firme e mobiliario urbano, pois esta é un entorno importante na que hai unha parte tamén pois moi histórica e moi valorada polos veciños, como esta fonte, este lavadoiro, e así o entorno e a obra pois vai conforme ao sitio onde está. É dicir, aquí é unha zona máis de adoquín, na zona máis pois máis importante, con esta fonte do lavadoiro, e despois, como podes ver, tamén eses acabados en hormigón.
Esta intervención na rúa Vilaboa contou cun investimento de 395.000 euros. Segundo Varela, a obra enmárcase na aposta do Concello por levar as actuacións a todos os puntos do municipio, con especial fincapé no rural. De feito, apuntou que actualmente 7 de cada 10 euros de investimentos se dedican ao rural Vilagarcián. Así, o rexedor fixo referencia ao plan de asfaltados de máis de 60 camiños que está a executar o Concello. Entre eles, 3 situados tamén en Sobradelo. Tamén destacou os proxectos de saneamento e abastecemento que xa beneficiaron a máis de 300 vivendas. O PSDG exixe á Xunta de Galicia que actúe no Cantiño e no Colexio Torreilla, no Concello da Illa de Arousa. O seu secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, visitou esta mañá o Concello e acusou a Alfonso Rueda de castigar a veciñanza do municipio. Gómez Besteiro apoiou tamén a petición do Concello de recuperar a antiga casa do narcotraficante Marcial Dorado para convertela nunha residencia pública de maiores. Nos vamos a continuar con esa iniciativa de insistirlle á Xunta de Galicia que atenda ao público como se merece e que non faga discriminacións en función do que a xente vota. A xente ten liberdade para votar o seu futuro, o seu proxecto político, pero sobre todo o que non pode ter é unha desatención por parte da Xunta desto. Infraestructuras portuarias como esta do Cantiño, recuperación das infraestructuras educativas, as melloras e mantemento que hai que facer no CEIP de aquí do Concello da Illa e finalmente a recuperación simbólica do patrimonio dun narco para poñelo ao servicio de todos os veciños e veciñas da Illa de Arousa. En canto ao paseo do Cantiño, responsabilidade de Portos de Galicia, o alcalde Luis Arosa explicou que o Concello leva anos reclamando o seu arranxo integral, petición que polo de momento non foi atendida. Tamén denunciou a falta de mantemento do espazo por parte do ente autonómico, o que obriga o Concello a asumir tarefas puntuais de limpeza. Pola súa banda, o líder dos socialistas galegos reprochou á Xunta que desatenda proxectos presentados polo Concello para recuperar esta zona de uso público e comprometeuse a manter esta reivindicación no Parlamento de Galicia. En canto ao Colexio Torreilla, Gómez Besteiro sinalou que mantén a cuberta con amianto e que precisa actuacións de renovación e mantemento que o Concello leva tempo reclamando á Consellería de Educación. Polo de momento, sen éxito. Portos de Galicia e o Concello de Noia chegan un acordo para a mellora da conexión peonil da pasarela do paseo marítimo da localidade. A infraestrutura sufrira importantes danos durante os temporais do pasado inverno. Ante o seu avanzado estado de deterioro e por razóns de seguridade, as dúas administracións acordaron pechar a infraestrutura ata que non se poida realizar a actuación. Ademais da medida urxente de peche, tanto Portos como a Concello acordaron iniciar a tramitación dun convenio de colaboración que permita desenvolver nos próximos meses e con financiamento de ambas administracións a actuación necesaria para recuperar a maior brevidade de tempo posible este ámbito do paseo marítimo e restablecer definitivamente a conexión peonil nas mellores condicións de seguridade. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Boiro volve sacar unha liña de axudas destinadas a dar resposta a determinadas situacións de necesidade social. Como a novidade da convocatoria deste ano é que se atenderán tamén obras de adaptación de vivendas en materia de accesibilidade. Un ano máis, o Executivo boirense, a través da área de política social, volve a sacar a liña de axudas económicas extraordinarias destinada a atender situacións de necesidade social. Estas achegas, que este ano contan cunha contía económica de preto dos 70.000 euros, realízanse no marco do post social de gastos sociais extraordinarios da Deputación da Coruña e van dirixidas a aquelas familias do municipio con menos recursos económicos. Dividiránse en 3 apartados: para persoas con dependencia, para servizos de respiro familiar ou de conciliación, ou para a adaptación de vivendas en materia de accesibilidade. Destinamos preto de 70.000 euros a axudas directas a familias de Boiro e dentro deses 70.000 o que fixemos este ano foi innovar cunha nova línea donde vamos a financiar e vamos a permitir que as familias de Boiro fagan obras nas súas vivendas para accesibilidade. E poño exemplos.
aquela familia que ten unha persoa con discapacidade, que ten unha persoa con diversidade funcional, que ten un problema de mobilidade, que ten dependencia ou que simplemente é unha persoa maior, vai a poder facer unha pequena obra na súa casa, onde o Concello de Boiro lle vai a financiar ata 1.800 euros ao 100% para facer esas pequenas obras de accesibilidade, ampliar portas correderas, cambiar unha bañeira por un plato de ducha, instalar tamén as mamparas, sustituir escalóns por ramplas ou, en definitiva, todas aquelas axudas e obras en materia de accesibilidade. O alcalde valorou moi positivamente este tipo de axudas que colocan a Boiro nun dos chanzos máis alto en canto a políticas sociais. A verdade é que fomos pioneros en poñer en marcha dentro destas líneas pois outro tipo de axudas, pois como por exemplo a compra de axudas técnicas que o que facemos é prestarlle aos usuarios, como poden ser camas, grúas e sillas para non facer ese desembolso, e agora, outra liña de axudas que creo que son moi interesantes, que explicou moi ben o concelleiro e que, insisto, non van a permitir que ese coste grande de rehabilitación das súas vendas para adaptalas pois é o menor posible, non? E coa axuda, neste caso, co diñeiro da Diputación e posta en marcha por parte do Departamento de Política Social, pois vai aliviar esas familias. As persoas interesadas teñen de prazo para a presentación de solicitudes ata o 15 de outubro ou ben ata que se esgote o crédito disponible. As bases e toda a documentación están dispoñibles tamén na propia web municipal, www.boiro.gal. O Concello de Ribeira resultou beneficiario dunha subvención do Fondo de Compensación Ambiental para a mellora da envolvente dos vestiarios do campo de fútbol da Tasca, en Aguiño. O orzamento total do proxecto sitúase nos 56.000 euros, dos cales a Xunta de Galicia aportou 56%, que se corresponde con algo máis da metade do orzamento desta actuación. A achega permitirá seguir mellorando as infraestructuras deportivas do municipio, focalizándose nun campo con gran actividade. 11 espectáculos animarán as rúas de Pontevedra do 15 ao 17 de xullo. Volve Itineranta, unha cita que cumpre a súa 15ª edición. Este ano no festival participarán un total de 11 compañías chegadas dende a Comunidade Valenciana, Cataluña, Zaragoza, Burgos, Madrid e Portugal, xunto ao traballo de distribuidoras galegas. Que eu quero convidar a todos os pontevedreses e pontevedresas a escoller, a pasalo ben, a sair á rúa e a gozar de todo o que temos estes días, porque entre Titirivedra, Itineranta e o Big Sound, pois temos unha semana realmente poboada con espectáculos desde os monicreques máis humildes ata os espectáculos máis grandes, pasando por este Itineranta, que é pois o de máis proximidade de todo o que temos. Estamos metidos no medio dos artistas. Quixemos facer un festival que acollese este tipo de espectáculos itinerantes, porque sí que é certo que hai outros festivais que teñen tamén espectáculos de formato fixo. Este é un espectáculo que é únicamente de formato itinerante. Durante estes días, mércores, xoves e venres, disfrutaremos do que é a arte na rúa, que é un xeito accesible da cultura para toda a poboación. Nos é algo que promovemos moitísimo, no que levamos traballando moitos anos, e que é certo que Pontevedra vai ser escenario, todo o que queira pode ser partícipe deste festival. As actuacións arrancarán cada xornada a partir das 7:30 da tarde. A primeira hora estará protagonizada por propostas de formato máis familiar e interactivo, con diversas paradas teatralizadas nas prazas, mentres que ao final do día reservarase para os grandes e vistosos espectáculos de lume e pirotecnia. A organización adiantou que o mércores 15 a compañía Piros realizará en Itineranta a estrea dun novo espectáculo de lume. Así mesmo, o gran peche do festival correrá a cargo da compañía La Fan,
Serán coa súa montaxe Quimera, un pasarrúas moi visual que despregará unha xigantesca estrutura acompañada de efectos pirotécnicos. Un dos momentos fundamentais do festival será o labor de Itineranto, personaxe interpretado por Juan González, de Troula. El será o fío condutor dos 3 días, encargándose de animar e xerar expectación entre o público antes do comezo de cada actuación. Dende a organización lembraselle a cidadanía que os horarios detallados e os percorridos pódense consultar nuns folletos de peto ou descargando o programa digital mediante un código QR. Por último, pros espectáculos de lume recoméndase a quen queira introducirse plenamente na acción que acuda con roupa vaqueira e gorra, e advírtese ás persoas con sensibilidade ao ruido da presenza de luces intensas e estoupidos no tramo final de cada xornada. Todo preparado en Cabo de Cruz para acoller as súas festas patronais, as da Virxe do Carme. Serán en total 3 días de festexos do 15 ao 17 deste mes de xullo. Dende a Comisión e o Concello, que colabora tamén na organización da festa, fan unha chamada a asistir eses días e desfrutar das actividades programadas. Trátase dunha das citas máis importantes da parroquia de Santa María do Castro, pola que os veciños levan agardando todo o ano. Son as súas festas patronais, nas que se lle rende ademais homenaxe á patroa dos mariñeiros, a Virxe do Carme. Os festexos prolongaránse durante 3 días, do 15 ao 17 deste mes de xullo, cunha ampla e variada programación. O primeiro día, o 15, cun papel destacado no apartado musical, coa Orquestra New York e a actuación estelar do Grupo Ráfaga. Para nós nos fai moitísima ilusión poder traer un grupo de carácter internacional, que ao final é moi acorde á verbena galega, porque son cumbias, e traer ao Grupo Ráfaga a Cabo de Cruz creo que vai ser un hito que vai ser importante, que a xente xa está ansiosa porque chegue ese día, que así non o transmiten na rúa. Estamos moi contentos por poder traer a un grupo como Ráfaga. Os actos terán continuidade o día 16, Día do Carme, ademais festivo local, coa tradicional misa solene na lonxa e a posterior procesión pola ría. En misa cantada na lonxa en honor á Virxen do Carmen e a procesión marítima tan multitudinaria que debe ser das máis grandes que hai das procesións marítimas da Virxe do Carmen aquí na Ría da Arousa xunto a cada illa, pero somos nós tamén un referente en canto a esta procesión, que vai ser tamén alrededor das 12:30, 1, máis ou menos sairá a procesión a vez rematada o que é a misa na lonja. O programa de actividades remata o venres 17 con a festa ibicenca. Dende o Concello destacaron a importancia destes festexos e o traballo que realiza todo o ano a Comisión, para que non falle nin o máis mínimo detalle. Vamos a colaborar na tirada de fogos e este ano pois o pago íntegro vai no facer dende o Concello, vai se dar ese toque importante piromusical que xa está tendo tamén moita aceptación nas propias festas de verán do Concello de Boiro que tuvemos fai poucos días e, bueno, por parte do Concello seguiremos colaborando tanto cos medios técnicos como cos medios humanos como non podía ser para que estes días festivos na parroquia do Castro pues, salan sin ningún tipo de incidentes. Esta fin de semana a Festa dos Callos de Meis demostrou un ano máis que a súa proposta non falla. Milleiros de persoas reuníronse onte domingo baixo a carpa do campo da feira para degustar o clásico prato na 34ª edición da festa. De feito, esgotaron as 5.000 racións previstas pola organización e incrementaron as vendas para levar. Como manda a tradición, a cita serviu para poñer o broche de ouro ás festas na honra de San Bieito. Ademais da parte gastronómica, a xornada estivo amenizada pola charanga Alambique e o dúo La Mecánica. Xa pola noite a verbena correu a cargo da Orquestra Capitol. Un día de nervios, por moitas cuestións, entre outras cousas, porque estrenamos cociñeiro e a verdade é que, bueno, pois eu, confío plenamente na profesionalidade de Paco, pero, bueno, a verdade é que é algo novo para el, non? E, bueno, pois o que me está dicindo a xente é que os callos están boísimos, o día está maravilloso para comer callos, e, bueno, ahora mesmo hai unha cola tremenda para levar, que espero que xa se vaya mitigando e logo falta todo o mundo que ten mesas reservadas aínda por chegar. Nos segredo ningún, eu creo que seguimos a línea da persoa que os facía antes, para non perder a tradición, a costumbre, e nada, perfecto. Ahora que levamos desde as 4 da tarde hasta nada, hasta ahora.
o sea que casi 20 horas. Casi 20 Genial, horas. sí. Que se di pronto, Son moitos kilos, hai máis de 2 toneladas entre carne, garbanzos e demais. Veño eu a máis outro compañeiro, comemos aquí uns callos, os dous, a máis levamos para a casa. Mentres que puide, tiña salud e gana de comer, vei vivir estes anos. Desta volta a segunda foi a vencida e o sábado sí, Juan Luis Guerra actuou en Sanxenxo. Despois de que o ano pasado a chuve obrigara a suspender o concerto, nesta ocasión as tormentas da xornada respectaron o horario de arranque da actuación. O tema Como tú no hai ninguna serviu de arranque para un espectáculo no que non faltaron imprescindibles do artista dominicano como Ojalá que llueva café, La bilirrubina ou Burbujas de amor. Cancións máis que recoñecidas que fixeron que as 16.000 persoas asistentes non deixaran de bailar durante toda a noite. Eu vino no seu día en Coruña, no Coliseum, o ano pasado non viñemos, este ano como vimos que viña con Grupo Manía, pois por eso viñemos. Vino hai 20, no ano 2003, hai 23 anos. Gústame moito a música e máis, veño máis por xente de zona tamén, que me gusta moito e nunca nos vine en directo. El año pasado fui porque era un sueño de mi vida ver a Juan Luis y llovió muchísimo, tuvo que suspender, sí. Pues de pasármelo muy bien y de disfrutar muchísimo. Hombre, claro, pero marchamos porque nos suspenderon o concierto. Unha putada. Que llueva café e non llueva granizo como ayer. Ata aquí chegou o noso informativo de hoxe. A actualidade volve a Canal Rías Baixas mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.